Xus, pois eu viñen a probar viño sen alcohol. Contanos, Sonia, como é o proceso de elaboración. Bueno, o proceso de elaboración do viño sen alcohol, partindo dun viño fermentado, un viño terminado, sométese a un proceso de evaporación a baixa temperatura, polo cal se elimina totalmente a cantidad de etanol que ten o viño. Logo, añádenselle os aromas que se perden durante o proceso de desalcoholización e obtense o viño desalcoholizado, viño sen alcohol. E ten o mismo sabor? O viño sen alcohol parecese o viño normal, aínda que lle falta o etanol. Entón, algo diferente sí que é. Non é moi diferente o que é o viño normal, pero algo sí que se lle nota. Hai que seguir traballando para que algún día teñamos un produto de calidade bo. Que ventaxas ten? Supoño que para a xente que quer ir de cena e ten que conducir. Sí, está pensado para a xente que quere cear fora e despois non pode coller o coche. Tamén está pensado para mulleres embarazadas, para persoas diabéticas, para persoas maiores que non poden tomar alcohol por problemas de saúde. E despois para toda aquela xente que lle gusta probar cousas novas e está preocupado pola súa saúde, porque todos sabemos que o viño é bo para a saúde e o viño sen alcohol todavía máis, que non ten etanol. Sobre canto custa a botella? Bueno, a botella vaise por no mercado, nun supermercado aproximadamente estará a uns 5 ou 6 euros. Tamén se pode adquirir na página web da empresa, de www.reisindor.com. Aí está, se compras unha botella sola está a 11 euros. Habendo descontos, cantas máis botellas se pidan, descontos para pedidos máis grandes. É o precio máis ou menos de venda no mercado. Xa se pode atopar no mercado, tédelo a venta? O produto no mercado para todos os consumidores estará a principios de xullo. Digamos que falta un pouquiño porque acabouse a primeira remesa, entón estamos esperando que chegue a segunda. E a xente anímase a probalo? Sí. A verdade é que os resultados que estamos obtendo ca xente son moi bons. Sí. Bueno, pois que teñades moita sorte.